desde o Bloque Nacionalista Galego, pois imos votar a favor, porque consideramos que este investimento positivo é unha obra que vai a supoñer ter un centro sociocultural en condicións que hai moitos anos que está sendo demandado polas entidades asociativas, a propia Escola Municipal de Música, a veciñanza en xeral, que polo tanto vai a ser de moita utilidade, e porque tamén supón recuperar un edificio que para todos os veciños e veciñas de Moraña é un edificio emblemático e de referencia para todos os que nós. Felicitamos o Goberno de Moraña por ser quen de presentar esta vez sí un proxecto en condicións e con garantías de cumprir as bases que presentou establecidas pola Diputación de Pontevedra, e congratulámonos de que por fin nos atopemos unha administración seria que primeiro crea os instrumentos necesarios, regula unhas bases con criterios obxectivos aos que poden optar, como é o caso aquí tamén, os concellos do Partido Popular, e retén tamén os cartos necesarios para a súa execución. E despois, cando ten todo creado e existe un compromiso real con dotación orzamentaria, é cando fai público na prensa. Falamos, claro está, da Diputación de Pontevedra, porque no que respecta ao presidente da Xunta, perdeu a pouca credibilidade que lle quedaba en Moraña, despois de anunciar a bombo e platillo que iba a ser a Xunta quen rehabilitase o mercado, a Praza de Bastos, despois de facerse eco aquí no Concello, tamén coa visita de Cores Tourís, de que en abril incluso se falaba que iban a empezar as obras de rehabilitación, eso foi o que se dixo públicamente, incluso se falou das prazas que iba a haber no auditorio, das aulas que iba a haber e que se adxudicaba en abril. Dende abril seguimos esperando e de rehabilitación nin ren ata que chegaron os cartos da Diputación de Pontevedra. Entón, dende o Bloque Nacionalista Galego, que decimos é que benvidos sexan estes cartos, estamos a favor deste proxecto. Non temos tan claro o que pensa o Partido Popular de Moraña a este respecto. Entendemos que se o trae aquí a aprobación e sigue adiante será porque está de acordo, pero non o temos tampouco moi claro despois das declaracións públicas que fixo o Grupo Provincial do Partido Popular, a que vostede pertencía ata aí ben pouco, pero que, bueno, nós estamos convencidos de que os veciños e veciñas de Moraña agradecerán enormemente que se publicasen unhas bases con ese contido e que o Concello de Moraña poida optar unha subvención da Diputación de Pontevedra que financia o 80% da rehabilitación, esta vez sí, da rehabilitación da Praza de Bastos de Moraña, así que nos imos votar a favor. Iso sí, esperamos que a mesma dilixencia que se utilizou dende o Concello para publicitar aquel anuncio fantasma do presidente do Goberno nas redes oficiais do Concello se utilice tamén agora para publicitar, esta vez sí, un proxecto real que se vai a levar a cabo nesta obra. Nos imos nada máis que engadir, estou de acordo co que ela di, porque sí que, bueno, que vimos tendo un tira froxa coa cuestión do mercado, xa era hora de que a obra de verdade sobre papel se vai a facer e que para Moraña vai ser unha grande obra e xa era necesario. Bueno, simplemente engadir que o que eu opino deste proxecto é que estou encantada de que ese proxecto viñese para Moraña e esa financiación e que, bueno, creo que a rehabilitación da plaza empezou no mes de maio. Si é verdad que non empezou no mes de abril, bueno, por decías que hubo de retraso no contrato coa Xunta de Galicia, pero as obras están empezadas e as obras de rehabilitación, porque a rehabilitación está comenzado e unha parte da coberta está feita e está pequena de rematar. Por iso que o proxecto de rehabilitación empezou xa fai un tempo en colaboración coa Xunta de Galicia. E tampouco nada máis que engadir. Procedemos a votación. Votos a favor. Aprobase. Vem comigo para a rua, vai, que essa vida que tens, por mais vidas que tu ganhes, é a tua que mais perto.